te presentamos Viaxar por toda a provincia sen movernos da casa. E o que nos permite Lugo Cambia 360, unha das dúas aplicacións postas en marcha pola Deputación. Cruzar a porta virtual da nosa provincia é posible de balde e cunha sinxela descarga. Unha aplicación móvil disponible en todos os sistemas operativos que tamén poderás atopar na páxina web da Deputación e nas redes sociais da área de turismo. Un percorrido no que poderemos descubrir os recursos naturais e os rincóns máis sorprendentes dun total de 25 localizacións de calquera dos 4 xeodestinos da provincia. Lugo Cambia 360 foi presentado pasado mes de xaneiro polo presidente da Deputación José Tomé na Feira Internacional de Turismo. Unha campaña Lugo Ben que confirma a clara aposta do goberno provincial por impulsar un turismo de innovación, unha experiencia real que se poderá transformar en presencial unha vez superemos a actual crise sanitaria. Pero polo de agora é momento de trasladarnos a lugares sorprendentes con apenas un clic e, por suposto, sen sair dos nosos fogares.